dixen anteriormente, en completo abandono. Auga de manancial. Sexan 50 veciños, sexan 2, sexan 3, son importantes. En Silva Oscura viñemos dar unha volta por o abandonado pobo que está aquí por riba de Trasmiras do concello e atopámonos con un forno totalmente abandonado, cuberto de maleza, que decímonos que é un forno, pero pode ser calquera outra cousa, porque calquera ceda aí dentro a ver o que hai. Está o pobo completamente en estado ruinoso, faltan alcantarillas, case non hai alumbrado, non hai canalización, non hai abastecemento de auga. Silva Oscura é un pobo ou unha aldea que pertence ao concello de Trasmiras e ten os mesmos dereitos que teñen o resto dos habitantes que vivimos en outros sitios. Pois isto é tercermundista. A Galiza profunda en fermosura, pero a Galiza profunda sen servizos.